competicións, entre eles están pasear, paseo casi todos os días con meu pai, e os fines de semana con miña nai. Gústame correr, a última carreira na que participei foi a San Silvestre Compostelano, e además tamén me gusta o ciclismo, o tenis e o baloncesto. Encántame o deporte, sobre todo o atletismo. Estou preparándome para a San Silvestre de Madrid. Gústame tamén moito o atletismo, moitos deportes. Eu levo correndo desde os 5 aos 6 anos. Tamén me gusta correr, que sobre todo porque aumenta a produción de endorfinas. Reláxame, síntome a gusto. O meu deporte favorito é a patinaje, o atletismo e baloncesto, basquetbol. Tamén xogo baloncesto desde os 6 anos ata agora. Tamén xogo o baloncesto desde os 8 anos. É moi divertido. O meu hobby é o hockey a patins. Ahora mesmo estou nun equipo de Santiago de Compostela, pero xogo nunha categoría menor porque na miña categoría non hai xogadores. E ademais xogo hockey, que tamén me gusta. Gústame moito porque libero moito estrés, cando estou enfadada ou estou de mal humor, co stick dou golpes contra as paredes que as pelotas e síntome moi liberada. Levamos proteccións nas pernas porque somos moi brutos. Quero xogar o rugby. Gústame moito o tenis, entreno xa 6 anos. Tamén fago boxeo co meu mellor amiga. A miña maior afición é a esgrima. Levo practicando esgrima dende hai 4 ou 5 anos. Practico nun club de Santiago chamado Esgrima Compostela. É un club especializado en espada. No equipo somos como 40 rapaces ou 30 rapaces, somos moitísimos. Moitas veces hai xente que se pelea por ir aos partidos porque somos tantos que non saben a quen poñer. É unha cousa que moitas veces, como tens que estar nos partidos, tens que correr seguido dun lado para outro e acabas rematado. A maior experiencia que tuve ca esgrima foi cando fun coa selección galega ata Pamplona a xogar un campeonato de España. Tamén me gustan as bicis, teño 5 bicis, 3 de montaña e 2 de carretera. Polo verán, gústame quedar con meus amigos e ir dar unha volta en bicis e despois bañarme en ríos. Fago cando poido 50 km diarios e estou nun club de ciclismo. O que máis me gusta é o skate. Levo facendo skate 4 anos, con este fago 5. Algo que me gusta facer moito é a facer do skate. Empecei comprando unha tabla destas do Decathlon, salindo a patinar todos os días. Tamén dedícome un pouco a facer skate, pero agora o deixei tamén un pouco abandonado. Aos 2 anos de empezar xa sabía facer casi todos os trucos básicos, pero tamén empecé a sufrir máis lesións, romper as tablas, tamén non podes patinar se chove, acabas deprimido por non poder patinar durante varios meses por os temas da chuvia, pero despois, cando chega o verán, primavera, xa é todo festa. Gústame o patinaxe. Patino desde os 6 anos. Se intento comparar cando empecé con agora, vexo unhas diferenzas enormes. Por exemplo, antes os patines debían pesar moito máis que a min. Co patinaxe tamén aprendín a caerme e a levantarme, porque para que te salga calquer salto ou calquer pirueta necesitas facelo como mínimo 1000 veces, porque desas 1000 sairánche 15 ou 20. Xogo moito ao voleibol, agora estou en un club en Wimbledon.
Eu nunca fui a unha escola para aprender o que é o voleibol, eu aprendi xogando con meus amigos e de todo, é así. Tamén me gusta a pesca e a caza. Vou de pesca cando a temporada e de caza cando os domingos. Tamén me gusta montar en cabalo. Gústame a equitación, porque sempre me gustaron os cabalos. E a mí o que máis me gusta é a natación. Dende pequena non salía da auga, pero o meu maior medo era nadar nun lugar que houbera moita xente, porque non sabía nadar ben. Hasta fai uns meses que o médico dixo que tiña un problema na columna e teño que ir a natación os martes e os xoves. O meu deporte favorito é a natación. Encántame ir no verán á praia coa miña familia e bucear no mar. Ali no verán, en Malpica, tamén este ano que cunha amiga fixen un camp de surf unha semana, parecieron moi ben. Outra cuestión que me gusta facer no verán é ir de festas. Canto aquí, canto na Habana, canto aquí, canto na Habana.